Hoxe no Congreso presentouse unha batería de preguntas e unha proposición non de lei para exixir, instar ao Ministerio de Facenda a paralización da poxa pública, da subasta pública dos terreos do conxunto do xacemento de Penagrande, de Vilalba, e ao mesmo tempo, porque consideramos que isto é un despropósito e é unha mostra máis do desleixo, do abandono, da falta de sensibilidade, da falta de autoaprezo e de estima do noso patrimonio, instamos tamén a que todo o conxunto de Penagrande sexa declarado ben de interés cultural. Xa hai un petroglifo que contén o xacemento que está declarado BIC. Tamén exiximos que este xacemento de gran importancia na historia do Paleolítico en Galicia pase a ser de titularidade municipal, pase a ser recuperado polo conxunto dos cidadáns da cidadanía de Vilalba. Ben, dende que José Ramil nos anos 60 do século XX fixo esta descoberta, tivemos a posibilidade de comprender e entender como vivían os nosos antergos hai 13.000 anos. Esta descoberta é riquísima en cantidade e en cualidade. Estamos falando de máis de 2.000 elementos atopados ali neste xacemento. Como ben dixo Miguel Anxo, tanto Penagrande, que é ben cultural, debe ser e é protegido por lei, como o petróglifo que hai ali, están baixo o amparo da protección. Polo tanto, esta poxa é bastante incomprensible, non entendemos como se pode permitir, sería abrir unha porta moi perigosa que o noso patrimonio se poña en venta. Entón, sabemos que houbo, ademais, auténticos achádegos, que isto tamén significa que podemos comprender todas as transformacións climáticas que hoxe son moi significativas, e tamén a transformación cultural da vida antes do campesiñado. Pero, aparte disto, nos creemos, como ben di Miguel Anxo, que isto debe estar en mans de quen por lei lle corresponde, que é o goberno galego, e senón, dende logo, xestionado polo municipio de Vilalba. Que creemos que pode haber sensibilidade, xa que houve unha concentración parcelaria para a protección, e ten que haber agora. Sabemos que quedou deserto un par de veces anteriores, que xa se fixo esta poxa, pero creemos que isto é urxente, porque o día 11 remata o prazo de presentación da poxa e o día 15 realízase.